Aprende a distinguir vogais abertas e pechadas. Capítulo 26. O capítulo de hoxe ten o seu aquel, pero imos primeiro cunha regra faciliña. As palabras acabadas en ora son con apechado cando o seu masculino termina en tor ou en dor. Doutor, doutora. Escritor, escritora. Fumador, fumadora. Lector, lectora. E aquí veñen as curvas. Agora ten o pechado, pero ora pode ser con o aberto ou pechado, depende da zona. Ora ou hora, ou a deshora ou a deshora. Ora ben, ese hora de hora ben, sen H, é con o aberto. Arestora é só con o aberto. Arestora. Igual que noutrora ou xaora, que significa claro, por suposto. E estas son as palabras máis comuns terminadas en hora que se pronuncian con o aberto. Amora, aurora, cantimplora, demora, eslora, espora, mora e nora. E logo está fora. O contrario de dentro é con o aberto. Fora. Pero fora do verbo ser ou do verbo ir é con o pechado. Antón fora ao estadio, pero quedou fora. Dígocho eu.